E para comer, Lugo. E tamén para presentar o primeiro campeonato oficial de tapas de España, que se celebrará en Madrid no mes de marzo. Unha presentación que serve de plataforma á hostelería lucense. De alguna maneira estamos a traballar no eido turístico para tratar de posicionar a Lugo, a provincia de Lugo, no peldaño que nos entendemos que debe de estar. Representantes institucionais do mundo da hostelería, do empresariado, do tecido asociativo e de denominacións de orixe e indicacións xeográficas protegidas asistiron a este acto. Un apoio á competición que reflicte o peso que ten a gastronomía, en este caso tapeo, na nosa provincia. A cultura das tapas, sin duda, é unha seña de identidade propia dentro da gastronomía lucense. As tapas son esa expresión co deseo de agradar ao cliente, de intentar que se sinta como na súa casa, e para que volva tamén, lóxicamente, a ese establecemento e siga consumindo en ese establecemento e se sinta cómodo aí. Pero as tapas tamén forman parte do noso patrimonio cultural. E se se elixiu Lugo tamén foi polo peso que tivo o presidente dos hosteleiros lucenses en levar adiante a iniciativa. Desde el primer minuto dijo hay que hacer un campeonato oficial, pues este año lo hemos puesto en marcha, porque las cosas no salen desde el primer momento y hay que esperar el sitio adecuado, y este año lo ponemos 25 de marzo, primer campeonato oficial, porque lo organizamos las organizaciones que representamos a todos los hosteleros de este país. En total, preto de medio cento de asociacións que levarán cada unha ao seu campeón. Por Lugo competirá Álvaro Villasante, chef do restaurante Paprika. Moita responsabilidade e moito orgullo para este cociñeiro. Que se fale de nós, que se fale de Lugo, e presión, bueno, xa vistes ahora que nos está metendo un pouquiño, pero bueno, un concurso sin presión non é concurso, e que sempre dixen que se presenta un concurso quere gañar, e o que dice que non vai a gañar non sei que fai nun concurso. A tapa que nos vai representar levará como protagonista un dos nosos produtos estrela. A protagonista en calquera caso vai a ser a pescada de Burela. Ainda estamos ahora mismo pensando en como presentala, pero sí que vai a ser a pescada de Burela, pois porque pescada de Burela, porque é un peixe, é un produto que ten un estándar todo ano moi parecido, non é temporal. A pescada está boa en marzo, está boa en diciembre, está boa no verán. É que a nosa gastronomía, que se caracteriza pola calidade dos seus produtos, é un dos grandes valores tanto turísticos como económicos. Porque isto contribuye tamén a seguir tendo capacidade de xerar emprego a través destes produtos autóctonos, que é fundamental, sobre todo se queremos diversificar no territorio. Cando ves a esta provincia, se algo se distingue, como nos recordaban, é porque sempre as tapas están moi presentes. E que mellor maneira de facer gala que tendo este campeonato de tapas a nivel nacional. A alcaldesa propuxo a cidade de Lugo para unha vindeira edición.